A denuncia presentada nos xulgados de Noia incorporaba tamén as analíticas coas que se evidencia a presenza no río de metais pesados procedentes dos vertidos ilegais realizados pola mineira e tamén vídeos e imaxes nos que se observa claramente o punto no que os vertidos se incorporan ao leito do río. Para os dous pósitos denunciantes, a situación actual é só unha mostra do que podería acontecer, a unha escala moito maior, no caso de que se leve adiante o baleirado das plantas inundadas, xa que suporía duplicar o caudal do río, cunha inxección de case 1.000 millóns de litros por ano. No seu escrito, as confrarías tamén aluden aos presuntos bombeos ilegais realizados pola empresa entre 2017 e 2020 de augas contaminadas da quinta planta da mina, escavadas sen autorización e que non figuraban no proxecto de explotación. Esta é unha das múltiples accións xudiciais coas que se pretende protexer a ría dunha catástrofe ambiental anunciada, ademais das dilixencias penais contra a empresa iniciadas agora polo xulgado de Noia. O xulgado de Santiago iniciou tamén outro procedemento contra os funcionarios e altos cargos de Augas de Galicia, responsables da resolución do vertido, concedida o pasado mes de febreiro. A isto súmanse tamén outros dous procedementos xudiciais contra funcionarios e altos cargos do Departamento de Minas, a raíz da situación irregular da propia mina. Ademais, as confrarías anunciaron que presentarán esta mesma semana unha demanda contra a autorización do vertido ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, unha vez que a Xunta non deu resposta ao recurso de alzada presentado por unha ducia de entidades, a pesar da súa obriga de resolvelo en 3 meses.